Bueno, en principio o que quero deixar claro é que a miña opinión é persoal, absolutamente. É dicir, eu no pasado estive enceñado a movimentos políticos, veciñais, de todo tipo, plataformas. Neste momento non teño ningún cargo de responsabilidade e non represento a ninguén, máis que a min mesmo. Por tanto, calquera opinión que eu estou agora expresando ten ese carácter de veciño de Moaña, non moañés de nacimento. Eu levo aquí 15 anos, como decía antes, un pouco co interés e digamos, o interés e a curiosidade de converso, de veciño novo. Entonces, bueno, ao mellor con unha visión diferente, pero a miña opinión simplemente como veciño de Moaña. Vamos a ver, eu creo que Moaña está nun momento, digamos, crucial, o sea, moi interesante. Crucial no sentido que pode dar un paso adiante, moi importante, como vila de 20.000 habitantes, que hasta fai poucos anos, e eu, que vivía en Vigo, así a miraba, Moaña era un sitio de paso para Cangas, sempre. Non tiña entidade propia, aparecía sempre vencellada ao Morrazo, pero como un sitio de paso. Eu creo que Moaña ten potencialidades, de tipo económico, de tipo social, político, como para desenvolver unha personalidade propia e ter o seu propio modelo, incluso, non? O sea, está a tempo de desenvolver un modelo propio. Modelo propio que evidentemente non pode ser o continuismo do que se fixo en etapas anteriores, non? Entón, entendo que podese dar ese paso ou non. Por iso entendo que está nun momento crucial, é dicir, podemos dar un paso cualitativo e transformar en Moaña nun lugar dunha alta calidade de vida, donde mobilidade, donde relación dos veciños, donde marque unha diferencia sustancial entre a gran cidade que é Vigo, macrocidade, e outras como pode ser Cangas ou eu. Moaña ten esa posibilidade, non, de transformarse. Por iso creo que é un momento interesante pero crucial. Ou se pode dar ese paso ou non. O Moaña vai a seguir sempre un lugar de paso para Cangas, ou pode ter a súa. Entón creo que neste momento se dan as condicións óptimas. Hai un goberno, supoño que falaremos máis adiante del, hai un goberno que creo que ten as capacidades persoales, políticas, de capacidade de goberno, como para dar ese paso. Iso significa un paso nesta segunda parte da legislatura, significaría dar un sorpaso, un cambio importante, un paso adiante no cambio de modelo, apostar por un modelo diferente, non? Entonces, pois eu diría que está nun momento esperanzador, importante. Eu que tuve un activismo veciñal importante nos últimos anos, tanto nas asociacións como nas plataformas de distintos movimentos, entendo que ahora mismo o movimento veciñal estrictamente, das 15 ou 16 asociacións de veciños, están activas unhas 8, das cuales eu as que maior conozo que están na Chamusca, que son esas 8, non? E entón eu entendo que ahora mismo a miña valoración é que hai un cambio de actitude, é dicir, hai unha especie de, eu diría retroceso, pero depende de como se entenda, de un papel das asociacións de veciños na Chamusca moi activo nos grandes temas. Eu mesmo ahora veñen á cabeza pois nos temas do transporte de ría, no tema de ampliación de Rande, no tema do que nos querían facer da vía interior que nos querían facer, o sea, de ter un papel moi activo as asociacións a través da Chamusca nos grandes temas. Neste momento a posición das asociacións é máis ocuparse do seu problema concreto a nivel do seu territorio, non? E eu non o critico, simplemente é a miña visión, é dicir, pode ser discutible se unha asociación de veciños ou se unha federación debe chegar máis alá do que son as competencias concretas da problemática moi concreta, moi puntual de cada barrio ou de tal, ou se pode, ou se teñe que dar un paso máis e participar nos grandes temas que abrangen e preocupan non só a vila, sino incluso a comarca, non? Entón, bueno, son dúas maneiras de míralo,
nos anos pasados o movemento veciñal, aparte de ocuparse dos temas concretos, tiña na plataforma CIES, por exemplo, de defensa da ría, tiña un papel moito máis protagonista nos grandes temas, e agora, digamos que a política das asociacións, e na Chamusca en concreto, é así, o sea, se dedicarse moito máis a problemática concreta de cada asociación e medir moito a hora de tomar posicións en problemas que chegan a moito máis alá. O sea, hai un verdadeiro problema, non sei como denominalo, se político, non creo que sea político, simplemente que, bueno, cambian as persoas nas directivas, frente a persoas que nunhas directivas apostan por dar ese paso, ocuparse dos grandes temas, hai outras que entenden que deben de conducirse. O sea, que neste momento, eu non digo que este ni mellor nin peor, neste momento hai unha situación máis do cotidiano, do pequeno que é moi grande, claro, para cada un o pequeno na seu ámbito territorial é moi importante, non? Pero non hai unha participación activa nos grandes temas, pero non é por falta de capacidade ou tal, senón é por unha decisión estratégica, non? Estratégicamente, as directivas da Chamusca e da maioría das asociacións entenden que iso non é o papel. Noutro momento, cos mesmos estatutos, coa mesma organigrama, se entendían que sí era o papel. Eso é unha cuestión puntual. Eu creo que os espacios, non hai que crear espacios, os espacios se crean dun modo espontáneo, é dicir, crear, incluso no seu momento, cando a Chamusca estaba moito máis activa, se valoraba e había a posibilidade de establecer unha estrutura incluso administrativa, facer cursos, convocar, crear unha estrutura, digamos, administrativo, social, porque había moitas posibilidades, había a posibilidade de acollerse a subvencións, a contratar xente, crear unha estrutura empresarial. Nos desbotámoslo porque iso significa, bueno, pois, non digo institucionalizar, pero burocratizar a actividade social. A actividade social ten que ter un mínimo sempre, non, de estrutura, pero que ten que ter unha gran liberdade e capacidade de movimentos, sin estar suxeitos a... Nós temos ademais, mirábamos a experiencia nese momento da Federación do Arrouchado de Vigo, con o cual tiñamos unha gran relación de federacións. A Federación apostou por ese outro movimento, esa outra estrutura, gran estrutura, apoios económicos, subvencións, cursos, é dicir, crearon, incluso fixeron cooperativas de vivendas. Ao final, mentras os ventos políticos soplaron a favor, iso funcionou no momento en que a Federación discrepou, neste caso concreto, un Caballero, vamos, o sea, Caballero cortou todas as canles e se viu abaixo como un castelo de naipes, pero ademais deixando un baleiro total. Entón, nós vendo esa experiencia apostamos, e eu creo que é un modelo que vale para calquera asociación. Eu creo que hai que ter a mínima estrutura física necesaria para desenvolver actividades, e o que ter capacidades e ideas. Entendo que non é necesario crear máis espacios. Efectivamente, hai un activismo cultural enorme, moi plural, moi variado, incluso espontáneo, e entón o que falta é coordinación, nada máis, é dicir, eu non son partidario de pechar, é dicir, todo este activismo que hai, que surge en pequenas asociacións, son pequenas iniciativas, grandes iniciativas, eu entendo que non hai que crear un estamento municipal no cual todo teña que pasar por aí e hai que seguir unhas normas e unha estrategia. Eu entendo que o que si fai falta é unha coordinación, é dicir, simplemente coordinación, é dicir, unha mínima autodisciplina de que calquera asociación, coro, banda de música, que teñen múltiples actividades,
ter un lugar común de coordinación, pois simplemente para optimizar precisamente, non solaparse, non contraprogramar, que é o que acontece habitualmente. Entonces, e iso acompañado dunha plataforma digital ou non, na cal calquer veciño, tanto de Moaña como de fora, poida saber nesa semana que actividades hai, onde son e a que hora. Isto acontece, hai veciños de Moaña que nos fines de semana van a actividades eu mismo, a funcións de teatro ou outro tipo de cousas, a Valadares, a Nigrán, a Cabral, e é porque hai páxinas onde ti entras e sabes exactamente este tipo de pequenas actividades onde se producen. Normalmente máis son actividades que son de balde, que están... E entonces, aquí o que falta é, entendo, coordinación e consecuencias da coordinación, non solapamento, e logo un acceso fácil ás actividades a través de medios. A página web do Concello podía ser, por exemplo, perfecta, sí, tal. Iso. E logo deixar que fluya, é dicir, as actividades culturais, artísticas teñen que fluir espontaneamente, non? Digamos que as institucións o que teñen é que apoiar, contribuir, coordinar e difundir. Evidentemente, un auditorio municipal permitiría facer os actos culturales de maior existencia que os habituales. É dicir, aquí nós facemos calquer cousa, son 50 persoas, é o máximo aforo, non? Non podes facer outra cousa. E isto se pode repetir en Moaña en moitos sitios, 50, 60, chegas ás Barxas para facer as funcións de teatro, son 100 e pico, non sei, chegarán as 200, non? De prestado. Evidentemente que si sería unha instalación importante para facer as grandes funcións, os grandes actos culturais que agora non se poden facer, e tamén para acubillar aqueles outros pequenos que ahora mesmo non teñen sitio, non? En calquer caso, é unha demanda pendente, é algo que a nivel social temos que reactivar, pero en outras cousas eu creo que hai que facer a reivindicación nun doble sentido, instalacións e proxectos. É dicir, eu creo que temos que empezar a demandar que ao mesmo tempo que se demandan instalacións e se presiona para conseguilas, hai que ter ao mesmo tempo, hai que ir a esas reivindicacións cun proxecto cultural de contidos e de xestión. É dicir, eu creo que como calquer cidadán deste país, de Galicia, estamos xa un pouco queimados da gran instalación que logo queda baleira. Queda baleira moitas veces porque non hai capacidade de xestión ou non hai capacidade económica para xestionarla. Entón, eu me sinto como cidadán responsable de que calquer cousa que se demande hai que demandalo acompañado dun proxecto de contidos e de xestión. Por lo tanto, eu creo que no momento en que entendo que ten que ser do ámbito municipal, houbera un proxecto cultural e de xestión que xustificara dun modo, digamos, contundente o contido dese auditorio, eu creo que iso concitaría por esa vía a unanimidade e a reivindicación de todos os moañeses, e iso sería o primer paso para conseguir que ese auditorio fuera verdad. Facemos aquí desde a Asociación Cultural, aquí en Tirán, hai esa tendencia a recuperar as vellas tradicións. É dicir, aquí non se facía fogueira de San Xoán desde fai moitos anos, levamos 3 anos facéndoa, intentamos recuperar os mallos, é dicir, intentamos recuperar festas no sentido de tradición, é dicir, de recuperar por manter tradicións. Todo aquilo que sea nese sentido, entendo que sí, que sería interesante recuperar a tradición, porque é noso patrimonio, non? Mais que en sentido meramente cultural, si de conservación patrimonial das nosas costumbres e da nosa historia, non? Vamos a ver, eu faría un análise a 3 niveis, e empezando polo bo. Eu creo que están facendo unha magnífica xestión política
no sentido de goberno de coalición que funciona. Tenemos experiencias anteriores muy próximas donde un gobierno de coalición parecía que era una cuestión de testosterona, ¿no? De quen manda aquí. Eu creo que, por lo contrario, supoño que é o talento feminino, quero entender, a habilidade, capacidade política, o talento. Este goberno creo que está dando un nivelísimo moi alto, un nivel moi alto de o que é un goberno de coalición, é dicir, un goberno que se xuntan para xestionar. A menos cara fora, que é o que os cidadáns miramos, non? Entendemos que dan unha imaxe de entendemento e de traballo conxunto que creo que é moi valorado. Eu non sei se é posible facer enquisas e tal, pero eu creo que o sentimento, que o mellor non aparece claramente, é moi positivo, sobre todo porque ves de experiencias anteriores moi negativas. E entón, a miña opinión é dun matrícula de honra, vamos, se tuvera que matricular a imaxe de equipo de goberno, de xestión compartida, de que non se amosan protagonismos innecesarios, en ese aspecto, de 10. No aspecto da que é a xestión xa do día a día, non? O que se mira, o que se fai. Hai concellería, hai departamentos e departamentos, non? Por exemplo, entendo que o departamento de, por exemplo, de dinamización, bueno, de lingüística e facenda destaca, o seu labor destaca. Cultura, eu creo que tamén, en xeral, tamén respecto ás situacións anteriores é notable. Cultura, normalización e facenda, eu creo que fan unha moi boa xestión, e eu diría que o resto é continuista. Digamos, non é peor que a que fixeron gobernos anteriores, non é peor, o cual é bastante bo, pero tampouco mellorou sustancialmente, non? É dicir, non... Entón, digamos que en ese aspecto, digamos que é unha medida notable. Hai departamentos que, para o meu criterio, están funcionando moi ben, e outros que son moi continuistas e non se ve un cambio respecto ás xestións anteriores. E logo, o meu suspenso é que o goberno en conxunto, porque, home, cabría aplicarlle a participación cidadá por buscar un responsable, pero non creo que sea problema do responsable de participación cidadá. Porque eu, digo sinceramente, creo que ten moi pouco peso político, por decirlo así. É dicir, un goberno, pois, depende. Hai capacidades e capacidades. Non creo que sea un problema do concelleiro de participación cidadá, pero é un problema de participación cidadá. Eu creo que non se comprendeu todavía a participación cidadá como elemento político importantísimo no desenvolvemento dun proxecto dun pobo político, e entonces a participación cidadá sigue sendo como antes, é dicir, asociacións de veciños, tal, solo se teñen en conta a hora de xustificar, é dicir, non hai, había plantexado un modelo de participación cidadá activo, colaborativo, que da baixo arriba, é dicir, onde os proxectos, as ideas se levaban a baixo, se debatisen, se modificasen, se matizasen e logo se fixeran, e eu creo que iso non se leva a cabo para nada. Estamos vendo como un día e outro tamén aparecen conflitos de cousas que se fan que evidentemente que logo non todo ten que gustar a todo o mundo, pero que o principal fallo dese tema é que non se debateu previamente, e entón ao final as asociacións aparecen como ese escudo, non? Ao final sempre, bueno, é que xa yo dixemos asociación, non é. A participación cidadá non é coller nun momento determinado e chamar a un presidente dunha asociación para decirlle que vamos a facer isto. Iso é o modelo de sempre. Participación cidadá é ese proxecto
traelo ás asociacións, convocar aos seus asociados, non falar só coas directivas, debatir coa xente, decidir e logo facer. Entón, que pasa? Que logo ao final de moitas cousas que se fan que acaban en conflito e é porque non houve esa participación, non houve ese debate e, por lo tanto, tampouco logo hai por parte da xente esa comprensión crítica hacia o que se fai, senón é que hai unha actitud disciplente de crítica de balde xa, porque isto, non? Entón, aí, eu creo que iso non se comprendeu, o que pode dar de sí a participación cidadá, non se está facendo nada para que iso funcione, e eu creo que ese podía ser das apostas que podía facer o goberno nesta segunda legislatura, e iso melloraría moitas cuestións. Sí, imos ver, o máis urxente é o centro de saúde, porque é o máis inmediato, é un centro de saúde como novas instalacións, porque as actuais son vellas, insuficientes, e cada máis permitan completar as dotacións. É dicir, neste momento, se non se completa o servicio de fisioterapia, que está moi demandado e insuficiente, é porque está ubicado noutro lugar aparte, donde, por exemplo, xestións que se fixen no seu momento, unha das explicacións de non abrir pola tarde é porque había que desplazar, a parte do fisioterapeuta, había que desplazar unha persona ali de tipo administrativo ou de tal para que abra que peche. Entón, bueno, pois ter servicios como fisioterapia en lugares separados, pois iso xa o que fai é impedir que se completen servizos. Entón, son necesarias unhas novas instalacións por novas, porque estas son insuficientes, e que eso permitirían, ademais, completar servicios como a fisioterapia, como o pediatra pola tarde, como o servicio de matronas, é dicir, eso permitiría completar un montón de servicios con a dotación suficiente en tarde, mañán e tarde, en función das necesidades. Eu entendo que ese é o obxectivo número 1 e, desde logo, o goberno, este goberno e outros anteriores non deron o paso necesario de ceder os terreos á Consellería de Sanidade, co cual a Consellería de Sanidade e a Xunta sempre tuveron o argumento de como non temos terreos non podemos arrancar, mentras o PEXón non estivera aprobado. O PEXón xa está aprobado desde fai poucos meses definitivamente, e entón xa é inexcusable que o goberno inicie inmediatamente toda a tramitación para que daqui aos 2 anos que quedan esos terreos estén perfectamente cedidos física e xurídicamente para que a Consellería de Sanidade non teña ningún tipo de disculpa para polo en marcha. É absolutamente necesario. O CAR e o hospital, eso xa é un problema máis complexo, porque son dous modelos, digamos, contraditorios. A historia di que aquí no Morrazo, históricamente, se demandou sempre un hospital comarcal, o clásico modelo de hospital comarcal, como existe no Barbanza ou tal. O tempo veo a demostrar que ese tipo de hospital non funciona, porque son hospitales infradotados, donde ademais é moi difícil que especialistas e médicos e tal se dote adecuadamente, non? En calquer caso, independentemente que ese modelo ao final non funcionara moi ben, nun momento dado, políticamente, hubo un cambio na estrutura do tema sanitario e aos movimentos sociais que daquela estaban loitando na plataforma de sanidade e tal, se lles vendeu, decir, é que é mellor, en vez de facer un hospital pequeno, que sempre vai estar incompleto, facer un centro de alta resolución, que significa que é un centro de carácter comarcal donde hai unha central de urxencias potente, é dicir, ti agora rompes un brazo un domingo e necesitas facer unha radiografía, te tens que ir ao Cunqueiro a facer 4 horas de espera para facer unha radiografía, non é nada grave, porque aquí é imposible que che faga unha simple radiografía. Quen di iso é un análisis rápido de decir, hai un montón de probas que non tens por que ir ao gran hospital a tirarte horas e horas e colapsar as urgencias do gran hospital que se poden resolver nun centro de alta resolución,
que son especialidades de atención inmediata, de selección e incluso de urxencias que logo permiten seleccionar perfectamente e enviar ao gran hospital o que sí necesita a atención do gran hospital. Ese é un modelo que se está aplicando en sustitución dos hospitales comarcales, os CAR. La LIN, bueno, ahora mismo había previstos 20 e tantos CAR, creo que se fixeron 10 ou 12, e ahora está ralentizado. Está ralentizado por motivos non orzamentarios, senón por motivos porque hai un novo cambio na estrategia sanitaria. As actuales autoridades sanitarias entenden que o que hai é concentrar, é especializar. Ese outro debate. Moitos entendemos que a sanidade require especialización en momentos moi puntuales, pero ao final dun proceso. Inicialmente o que tens que ter son grandes médicos de medicina xeral que sepan de todo un pouco, que sepan mirar ao enfermo e tal. Non a idea de eu entro nun gran hospital en urxencias e entón o que me fan é, aí non hai un médico cunha visión xenérica que tome unha decisión. O que fan é protocolo e vayas polo que vayas, fanche 20 análisis. É dicir, non é, mire, que eu veño que corten un dedo, non, aquí o protocolo dicen que hai que facer análisis desto. Entón hai unha excesiva carga de probas protocolarias de protocolo nunhas urxencias do gran hospital que son malas para o enfermo, son costosas para a administración, pero o que fan é un sistema de hiperespecialización. A nós temos oído que nos dicen que para facer unha ecografía mellor é ir as persoas que están no Cunqueiro que o único que fan a ecografías e entón temos unha garantía de que esa ecografía estea ben feita e ben informada, que a faga en Cangas ou en Moaña un xinecólogo de formación xenérica como xinecoloxía que é o mellor tal. Entón é confundir, é un modelo diferente, é un modelo de concentración, superespecialización. Eu non estou de acordo, porque iso hai que darlo cando se chega o momento, cando efectivamente te teñen que operar de algo, que te ten que operar ten que ser o superespecialista, pero entendemos que o enfermo ten que ser atendido inicialmente por ese médico de unha formación máis amplia, tal, é unha opinión personal. Entón, en este momento, o CAR é unha reivindicación que hai que facer, hai que retomala, porque desde ese punto de vista, centro de urxencias, de especializacións e tratamento de primeira instancia que permitan filtrar o desplazamento ao gran hospital e enviar ao gran hospital precisamente aquelas que necesitan xa tratamento moi especializado. Aforrarías desplazamentos, tempos, colapsos no gran hospital, pero claro, requiere unha inversión aquí no Morrazo. E iso, vamos, os concellos de Bueu, incluso, que pertence á área de Pontevedra, estaría absolutamente disposto a incorporarse a ese centro de alta solución. Entón, o centro de saúde primeiro inmediato e o segundo sería o CAR. O retraso do CAR e os vaciles que a administración meteu con os terrenos que había, que logo non quixo, que xa estaba, que logo non valen, é dicir, hai unha estrategia de despiste total, para non decir que non ao CAR directamente, pero o que están facendo é que non se faga nunca, pola vía dos feitos. Pero frente a esa postura de non hai terrenos ou non sabemos, esa postura de facer só loco e non decir que non queren facer o CAR, temos outras informacións das propias fontes sanitarias que o que apostan é que o modelo é non facer o CAR. Entonces, evidentemente, eu creo que as forzas políticas en calquer momento o que teñen que facer é apostar claramente polo CAR, as forzas políticas municipales e os partidos, e entonces aclarar definitivamente esta cuestión, é dicir, frente aos feitos de que non se está facendo CAR, pero tampouco se di que non se vai a facer, se están tomando decisións facendo unha estrutura en sentido contrario ao CAR. Entón o que hai que facer é que se defina claramente esa política, obrigar a Xunta a definirse esa política e defender o que ti entendes. Sí, é dicir, eu din aquí unha opinión, pero pode ser compartido ou non. Se esa opinión é compartida, ese modelo é un modelo que queremos, pois tendría que ser unha reivindicación total. E hai condicións para iso.
A autovía do Morrazo inicialmente e o desenvolvemento actual coa ampliación da ponte de Rande responde a un modelo megalómano do país rico, donde hai que facer grandes infraestructuras para enchelo de coches. Hipoteca o futuro económicamente, porque todas estas infraestructuras están facendo por empresas privadas que polos modelos de colaboración, que significa que vamos a estar pagándolas durante 20, 30 anos, ou se non temos a AP9, que logo cando chegas aos 30 son outros 40 máis, é dicir, ao final son infraestructuras públicas en mans privadas, é dicir, non sei se no Morrazo evidentemente non van a por peaxe, pero hai peaxes na sombra que se pagan coa financiación das obras a estas empresas e os modelos de financiamento. Os peaxes están metidos aí, pagamos vía impostos, non? Entón son modelos, eu creo que superados, porque ademais incluso medioambientalmente absolutamente negativos. Non sei se logo falaremos un pouco máis do tema medioambiental, pero non resolve o problema, porque ao final a autovía do Morrazo que intenta resolver? Que cando chega o verán os miles de coches que van cara ao Aldán sean uns poucos miles máis e cheguen un pouco antes. Pero iso non resolve, entendo, o problema dos veciños de Cangas nin de Moaña, porque ao final é dicir, te encontras con esa obra, o que pasa é que esa obra xa está en marcha, é imparable. Entonces eu nese aspecto son reformista, no sentido de que cando unha cousa xa non a podes parar, como tampouco vas a poñer dinamita, aproveitar a dinamita para voala, por lo menos non o va a facer, intentar reconducir na súa medida. Entón, se esa obra que eu estou en contra totalmente, por motivos ecolóxicos, por motivos económicos, de utilidade pública, de todo tipo, pero unha vez que está aí, o que hai que demandar, entendo eu, son que sea de utilidade pos veciños, é dicir, que a conexión do Morrazo con Moaña haxa conexións, non haya camiños, como sempre, donde sales e iso se faga en colaboración coas necesidades dos veciños e non facendo grandes viales de entrada en Moaña, senón aproveitando os actuales, en fin, intelixentemente, non? Eu creo que o que hai que reivindicar desde Moaña, o amparo do corredor, é cousas como se están facendo. Anos despois, aceptan que as augas por Bertucedo abaixo e por Quintela, cando chove, arrasan todo. Iso tuveron que pasar cantos anos, 12 anos, de reivindicacións dos veciños, porque os veciños sufrían as aventas das augas e todo. Bueno, pois hubo que esperar 12 anos e a ampliación para que ahora entenda que aproveitando a ampliación resolvan problemas de pura respeto medioambiental como ese, non? Bueno, pois eu creo que habría que centrarse en afinar moito en cada zona en canto ás medidas de protección medioambiental e da accesibilidade dos veciños de Moaña e ao uso a ese corredor, porque xa está feito e a ampliación está en marcha e eu sinceramente non creo que haxa capacidades nin vontades políticas como para parala ou reformala. Entonces, nese aspecto, desde o punto de vista reformista, eu creo que había que aproveitar, pois posiblemente, en vez de facer grandes declaracións xenéricas en contra do modelo, xa que se está implantando, intentar que ese modelo sea o máis utilizable posible polos veciños, máis útil polos veciños, non? Pero a ampliación de Rande o corredor do Morrazo, bueno, hai máis cousas, é dicir, neste momento, desde a chamusca nos supuxemos a ampliación de Rande por razóns técnicas incluso, non? Neste momento, por exemplo, eu non sei se a ampliación o desdobramento do corredor e a ampliación de Rande están coordinados, é dicir, cando se sale do Morrazo para Vigo, sí que vai haber un acceso directo, sin pasar polo nudo de Tomallo, pero en ningún plano ven que cando veñas de Tomallo, cando veñas de Vigo, por ese pasarela exterior, vai a estar conectado directamente co tal, ou tes que meterte de novo no nudo. Entón, facer obras de centos e miles de millóns para que logo queden sin resolver,
cuestións técnicas como este tipo me parece inaceptable, non? Me parece inaceptable. Ou que, posto que xa están facendo, ou que ao final se fagan 2 carriles máis e sean, digamos, independentes, é dicir, que os carriles exteriores sean solamente para o Morrazo, mentras que os centrales sean solo para Pontevedra. O sea, o normal é que busques as fórmulas para que sean todos carriles e algúns teñan preferencia. Lóxicamente, se ti pas o Morrazo te metes mellor pola dereita que meterte pola esquerda, pero se se fai de maneira natural, pero non que necesariamente teñas que meterte única e exclusivamente pola esquerda, establecer mecanismos de conexión como este tipo, de decir, sobre estas grandes obras coas cuales estou de acordo, incluso faltan aspectos técnicos concretos de facelas realmente útiles. Que o tema de mobilidade é moito máis que o transporte. Normalmente, cando se fala de mobilidade, todo mundo pensa no servicio de transporte, non? A mobilidade é transporte de personas, por barco, o movimento de vehículos e a propia mobilidade das persoas, non? Entón, desde o punto de vista do transporte, eu creo que se deu un gran paso co tema dos convenios no transporte de ría, porque hai un dos aspectos, que só un, que é o prezo. Eu creo que se conseguiu unha fórmula moi aceptable en canto a abaratamento dos custos. O que pasa que en este momento, e falo do transporte de ría por ser o máis inmediato que ataña a Moaña, non? Pero que no momento en que non funciona o transporte metropolitano, no seu conxunto, está totalmente coxo. É necesario que haxe un plan de transporte metropolitano no seu conxunto, pero que non se trata só de abaratar precios, que en sí mismo estas fórmulas abaratan precios e temos esta experiencia da tarxeta, non? Senón que haya unha verdadeira, digamos, que sean compatibles, é dicir, que cando ten que haber unha coordinación absoluta entre o barco, entre os autobuses, evidentemente ten que ser o Vitrasa, porque a través de eso tes a chegada ao hospital, tes a chegada a un montón de centros necesarios, non? Entonces non te podes limitar quedarte cun acordo do barco separado do outro. Entonces é que non sei moi ben, digamos, non sei moi ben neste aspecto o da mobilidade, é dicir, porque o tema da mobilidade no seu conxunto, pensando na área, é fundamentalmente transporte, é coordinar todo o transporte, porque ti vas a Vigo, te transportas a Vigo, non? É distinto o concepto de mobilidade no entorno local. No entorno local é moito máis que o transporte. Entón, digamos que entendo que a área metropolitana de transporte ten que entrar en funcionamento o transporte metropolitano, integrarse tanto o Vitrasa como as empresas de transporte terrestre como marítimo, que é o que hai, e establecer unha verdadeira coordinación como o que estaba previsto, non? Con unha tarxeta única que che permita facer transbordos e acceder directamente. Iso o que levaría só logo no transporte de ría é non quedarse no caso de Moaña, non quedarse na fórmula actual, pero supoño que podemos falar a parte do transporte de ría separadamente, non? Sí. Entonces, iso a mobilidade a mobilidade no que é a área metropolitana sería transporte, non? Pero a mobilidade no que é na área local é moito máis. Na área, eu creo que no ámbito local, a mobilidade pasaría por abandonar a idea clásica de que a mellor vía é que é máis ancha, que pasen máis coches, romper esa idea de que eu quero que pase unha ambulancia ou que pase un coche de bomberos, entón hai que tirar muros e hai que ampliar, porque ao final a ambulancia cando ven pasa ela sola sempre e o coche de bomberos tamén pasa, e o que se trata non é cando veña un coche de bomberos se teña que pasar co coche de bomberos, non? Entón, eu creo que a mobilidade, se sale adiante o proxecto EDUSI, do cual desde aquí de Tirán loitamos moito, iso é un modelo diferente, un modelo onde
a xente poida facer compatible perfectamente o camiñar coa bicicleta, onde os sitios de paso non sean só sitios de paso, senón sean sitios de convivencia, onde o coche teña o sitio imprescindible como usuario para chegar a túa casa, pero non que sean sitios de paso de coche, é dicir, o coche que pasa de tránsito ten que ter outras vías. Entonces, os plans de ir á escola dos nenos por sitios seguros, os plans de camiños, cando nos aquí falamos do camiño real e defendemos o camiño real, hai unha idea equivocada. Parece que cando falamos de camiño real, como se chama así, e que o queremos é conservar cousas que non se toquen. O camiño real nós o defendemos non defendendo unha idea de non tocar nada, que patrimonio non se vai tocar nada, sino un camiño real é unha vía natural de comunicación e recuperalo como tal vía de comunicación, non? Entonces, hai que loitar, eu creo que hai que loitar con certos conceptos de que non se trata de conservar patrimonio que tamén, senón de pôr esas vías que xa existen, polas en utilidade, en valor. E entonces onde o neno, a bicicleta, o peón, o ciclista e ao final o coche. E entonces humanizar. Eu creo que esa gran aposta que se pode empezar nos barrios, entendo que a fórmula do EDUSI, si sale adiante, pode ser a porta que nos abre esa posibilidad. Esa sería unha das cousas que o goberno municipal tamén tendría que apostar, porque, sinceramente, así como levaban no seu programa esa aposta, me consta, pola experiencia personal, de que hasta que iso foi unha realidad por outros protagonistas externos que fixeron todo o traballo e se mirou a posibilidade de que Europa apoyara iso, non se fixo nada. Nada. Por qué? Porque é impopular. É dicir, se ti chegas a unha parroquia con Tirán e dices que vas a limitar o paso dos coches por aquí, vas a ter unha reacción inmediata. No, a min, eu quero chegar co coche a casa. Bueno, para dar esos pasos requiere certa valentía política, que non se tuvo nestes 2 anos. Ao mellor ahora, si esas modificacións veñen acompañadas de fondos europeos e parece que veñen cartos, ao mellor pois se engrasa o sistema e entonces se pon en funcionamento. Pero eu creo que nese tema de mobilidade, entendido nese concepto, nese modelo que eu penso que Moaña pode ofrecer cara ao futuro diferente de Vigo ou de Cangas ou de Bueu, podía ser nesta vía. Unha vila cunha gran mobilidade, con unha gran posibilidade de paseo, de comunicación, onde se viva ben cómodamente. Porque non vamos a apostar ahora a facer polos industriales, nin tampouco facernos atractivos turísticos en sí mesmos, senón que a vila tal como é, conservando o entorno natural que temos e facendo perfectamente vivible. Insisto, deus un paso moi importante co convenio firmado coas navieras, que ao final o que facemos é que a naviera como empresa se beneficia dos fondos públicos e entonces, pois, en vez de cobrarlle o usuario, cobralle unha parte do usuario e outra parte da administración. É dicir, os costes do transporte marítimo siguen sendo os mesmos, o que pasa que agora se reparten. Pasa o mismo como o peaxe de Rande. Non pagamos peaxe en Rande puntualmente cando pasas co coche. O estamos pagando 10 millóns de euros anuales vía impostos, dándollos a Audasa. O caso do transporte de ría, como usuario, vale, é correcto, é dicir, sobre todo cando o que intentas é promocionalo. Entón, como intentas promocionar o transporte de ría, a primeira medida é facelo máis barato. Pero é máis barato daquela maneira. É máis barato do día a día para usualo, para o usuario, cando o usa, e entón, bueno, pois iso é un atractivo. O que pasa é que as empresas é un transporte público prestado por empresas privadas que siguen tendo o mesmo marxen de beneficio. Cobra unha parte o que vai no barco e outra parte a administración. Pensando nun futuro transporte metropolitano, como antes dicíamos, entendo de que para que iso funcione correctamente non pode quedar un simple convenio, como é agora, que en calquer momento unha empresa pode decidir por fin. É dicir, as empresas Navia ou a de Cangas
están acollidas a tarxeta do transporte de ría co ese desconto voluntariamente. É un convenio que calquera das partes o establece o convenio no momento que a empresa decida que, por razóns que sea, botarse fora, iso non dá garantía ninguna. Entón, pero é absolutamente coxo. Iso hai que integrarlo no transporte metropolitano no seu momento, co todo o tema de coordinación, e logo hai que dotar ao transporte de ría de seguridade xurídica. É dicir, hai que recuperar a titularidade pública. Pode ser logo explotado como empresa pública, hai modelos, ou como concesión, que é outro modelo. De modo que esa empresa este obligada por X anos a prestar un servicio en determinadas condicións, porque as empresas que ahora mesmo prestan un servicio, empresas privadas, insisto, que fan este servicio, reciben uns cartos de administración a cambio de nada. Non teñen ningún compromiso, nin siquiera de horarios. Eles poden variar de horarios cando lles dé a gana e suprimilos, porque non teñen ningún compromiso. É un contrato leonino, absolutamente, donde a administración o que fa é darlle, ti tes tantos usuarios, pagoche tanto. Pero que non só é a administración, é que o Concello de Moaña paga 30 ou 40.000 euros ou 50.000 euros ao ano a empresa Navia, para que logo nos usuarios... Entón, eu creo que é un paso importante, que é o abaratamento, insisto, o abaratamento daquela maneira, porque ao fin e ao cabo está pagando os moañeses por unha parte e todos os galegos por outra, estamos pagando unha empresa o custo que ten sin ninguna garantía de continuidade. Por lo tanto, a fórmula de promoción do transporte sendo barato é fundamental, o transporte público ten que ser barato, pero logo hai que dotalo de seguridade xurídica, hai que recuperar a titularidade pública, logo hai que explotalo con garantías de... E aí entran non só a calidade dos barcos, que non se afundan, lóxicamente, pero senón horarios, e que neste momento é absolutamente irracional que Moaña a Vigo haya cada hora e logo os sábados 3 servicios e os domingos ningún. É dicir, iso non é un servicio público, é dicir, inda que sea barato, é un paso, pero non é útil, non é práctico. É dicir, tío, que non pode ser montar a os teus transportes a Vigo, primeiro, sin ter unha conexión clara con transportes urbanos, que sea outra, pero que sea que se perdes un barco non teñas hasta entre unha hora, porque iso non é viable. Entón, se ti dices a empresa que o poña cada media hora, di, non, claro, é que así perdo, entón non o pon, e entonces, claro, iso non ten solución, porque a empresa nunca vai a por cada media hora, a non ser que a Xunta lle dea máis cartos, e entonces o pondrá, claro, entón se o pon, ainda que vaya ao barco libre. Entón aquí é unha combinación de promoción, coordinación e que sea útil, porque a xente, por moi barato que sea, se non lle vale, non vai. É dicir, ainda que me fagan de gratis, se non teño a hora que eu quero, non vou. Collo o coche, tiro, por rande. Entón, aí hai que... O transporte de ría ten futuro, ten posibilidades, eu creo que se integra perfectamente na mellor autopista que temos, que é a autopista da Ría de Vigo, pero que pasa que ten que haber decisións políticas importantes nese sentido. É un tema que non coñezo ben, pero teño a impresión de que as grandes infraestructuras de carácter público que fan empresas privadas, que explotan e financian empresas privadas, ao final son absolutamente irrespetuosas coas normas de impactos medioambientais, tanto medioambientais nese sentido como patrimoniais. É dicir, se fan os informes a carta, ou non se cumplen, ou se varían. É dicir, eu observo o respecto ao cartamento libre como un exemplo, é que calquera dos veciños que estamos no entorno desta Casa de Cultura, esta Casa de Cultura está catalogada. Se queremos pintar unha ventana, temos que pedir permiso a patrimonio, e o Concello non nos dá licencia para pintar unha ventana se non temos autorización de patrimonio, pero iso é estricto, e funciona, e me parece ben. Bueno, pois isto que en algo tan sencillo funciona, na grandes infraestructuras non sirve para nada. Non hai os impactos medioambiental fanse a medida,
ou non se cumpren ou se cambian en función dos intereses financeiros, dos intereses técnicos ou do que sea. Entón hai unha gran mentira. O sea, entón, o Castro de Montalegre, pois por as informacións que teño en algún momento, primeiro, as institucións en xeral non teñen sensibilidade para iso. É dicir, tanto municipais como tal, de entrada. Non hai un posicionamento proactivo. É dicir, ti estás pensando máis na infraestructura, eu creo que se desconta que ten que haber danos colaterais. Entonces as institucións, cando se plantexa unha gran infraestructura, se dá por suposto que, como din, en Galicia hai miles de castros. Se faz algo, algún castro tens que machacar. E eu creo que iso se dá por descontado. Entón as institucións políticas administrativos, en principio eu creo que pechan os ollos e queda a expensas da movilización social dos veciños, da xente interesada no tema. Entón, na medida que hai contestación, eles respetarán ou non. Entón, aquí hai un funcionamento absolutamente diabólico, que é así. É dicir, de entrada non se vai respetar nada, a non ser que haya un movimento social, a sociedade civil o reivindique, entón se busquen. Entón, a miña opinión é que as institucións a calquer nivel, evidentemente, deberon de pasar ou facer a menor atención posible polos problemas que podía ter respetar o castro, e que cando a sociedade civil loita e defende, normalmente se apuntan por conveniencia política, por oportunismo político, diría eu. E van a chegar hasta onde chega a movilización veciñal, ou a viciación tal. No momento en que esa movilización afloxe, a posición institucional para. Bueno, eu creo que nese tema o mellor un pouco, a ver, como persona de fora de Moaña, non? Hai un trasfondo, é o que percibí, como opino a nivel personal, digo, non? Hai un trasfondo endémico aí. É dicir, eu creo que o tema dos asteleiros, pola xente que teño falado, nunca hai un criterio, a ver, independiente no sentido de ten valor patrimonial, non ten valor patrimonial, isto ten futuro, non ten futuro. Eu diría para entrar que, por empezar polo final, me parece ben que se conserven, pero non por el mero feito de conservalos, é dicir, que non se tiren, porque se deixas que se queden aí e non se tiren e non fas nada, acabarán caíndo. Entón será unha inversión política absolutamente nefasta. É dicir, se ti ahora das unha gran batalla política por manter os asteleiros, e punto, porque é o que toca, e non faz nada máis, dentro de uns anos, ese gasto político se vai volver en contra, porque ao final vais a demostrar os opositores que iso non sería para nada, porque van abaixo. Igual que falo do auditorio, é dicir, para defender os asteleiros, que teñen o valor que teñen en si mesmos, e aí están, hai que vender ao mesmo tempo un proxecto de contidos e de xestión, porque senón non convence. Por que digo isto? Porque logo, como non hai ese contido, non hai ese proxecto de contidos e de xestión que explique claramente que o que se vai facer, como se vai facer, o que vai a dar de sí, ao final o debate é un debate de Puerto Urraco. É dicir, para uns é un montón de tablas vellas cheo de ratos que se está caíndo, no cual nunca se fixe un barco e que se defende porque son do bloque, un sector da poboación, e outro sector da poboación habrá xente con sentido común que os defende tal, e logo hai outro sector que probar a contraria, sin analizar moi ben. Entón eu creo que é un tema que está viciado por prexuicios, entonces esos prexuicios de posicionamento a favor e en contra, ni siquiera ideolóxicos, porque de verdade eu creo que non son ideolóxicos. O que pasa é que ao final se intenta situar ideolóxicamente, uns son de dereitas, outros non,
non, está misturado. Eu creo que hai, non se explicou claramente, ou non se conseguiu explicar, intentouse explicar, pero eu creo que a xente non lle chegou a idea de que iso ten un valor de futuro, non só de pasado, e que paga a pena porque vai a ser útil, e vai a ter tal. E entón todo é, se non se tira, é porque son do bloque, son do non sei que, están o casqueiro do bloque e tal, entonces é unha postura tal, se non hai que tiralo, por que? Entonces eu entendo que aí hubo un erro de, pero además eu este erro non entendo que sea culpa de ninguén en concreto, senón das propias circunstancias como se foi elaborando. Entón, eu creo que foi un erro colectivo, por decirlo de unha maneira, que a situación sea actual é un erro colectivo na cual evidentemente non é inocente aos posicionamentos políticos, claro. É dicir, un goberno do PP nun momento determinado toman as decisións evidentemente cunha clara intencionalidade política, e outros gobernos tamén teñen intención política, pero que ao final o tema non se resolvera de momento ben. Eu creo que é un problema, un fracaso colectivo de toda a ciudadanía, de todos os veciños de Moaña, de non intentar entender e explicar que significan e para que sirven. Sí, bueno, aparte do que xa falamos, non? Do auditorio ou do centro de saúde, eu creo que sería un plan de humanización e mobilidade global, donde Moaña se pudiera caminar, comunicarse. Eu non quero falar de Pontevedra como referencia, pero hai moitas outras referencias de pequenas e grandes cidades onde se transformaron e se fixeron un sitio para vivir cómodamente. Moaña xa ten un atractivo, cada vez son máis a xente que ven a Moaña, se encontra a gusto en Moaña. Pero por que se atopa a gusto en Moaña? Porque baixa e se pon a pasear, e vai paseando desde o Con hasta a Xonqueira. Entón, hai xente de Vigo que ven a Parca para dar ese paseo. Bueno, pois, iso, se veñamos de Vigo a utilizalo, pois ese é un modelo que hai que intentar utilizar. A mí se me escapan os detalles, pero eu creo que ten que ser un modelo de humanización donde haya, eu creo que hai que apostar eso. É dicir, crear un plan de mobilidade de humanización de Moaña, tendo como exemplos negativos a esquecer o real, digo porque temos exemplos para todos. O real é un modelo que non, claramente. O Rosal pode ser un modelo aceptable, e entre ese modelo que non rotundamente e un que é aceptable, eu creo que hai novas ideas e novas fórmulas donde sin facer o famoso aquel corredor que nos querían facer por dentro de Moaña, conectando a Porta do Sol con tal, esos modelos para pasar rápido con coches, donde haxa comunicacións, donde haya a xente se poda mover de dunha maneira. Pero eu creo que ese é gran aposto, facer Moaña un sitio distinto, donde haxa parques pa cans, donde, é dicir, moitísimas cousas, donde haya parques pa cans, parques pa nenos, parques pa vellos, sitios para andar a xente e nenos xogando a pelota. É dicir, eu creo que é un modelo que... A ver, eu creo que hai un goberno, insisto, para min, que o está facendo aceptablemente ben. Neste momento, eu creo que políticamente, pois, bueno, hai movimentos, non? É dicir, eu son de esquerdas, e son nacionalista, por lo tanto, teño unha posición moi clara, non? Eu non quero que goberno o PP, por decirlo de unha maneira, pero non porque teña nada contra ninguén do PP, porque senón, tal. Entón, o que hai é que no futuro sempre, non sei baixo que fórmula, hai que garantir que non goberna o PP, pero además temos experiencias moi concretas de cando goberna o PP o que pasa. E o PP sempre ten a posibilidade de gobernar, porque sempre ten a posibilidade de gobernar. Entón, eu entendo que hai que buscar fórmulas. Eu creo que o bipartito actual está amosando un perfil moi interesante nese aspecto, fórmulas para que nunhas eleccións municipais sempre haya unha maioría
de esquerda, e cada un dice a esquerda, depende de onde se poña, non? Depende onde pos, estás máis a esquerda ou máis a dereita de alguén. Pero ten que haber fórmulas de traballo conxunto para que haya unhas maiorías de esquerdas que funcionen correctamente na xestión municipal, con novas políticas, etc., e que impidan que, bueno, o PP. Tampouco sei como vai a ser o futuro, pero sei que tendría que ir camiñando por aí. En Moaña hai unha maioría de votantes dese perfil, e entón, pois, a responsabilidade dos políticos e das organizacións é ofrecer canles a ese voto, a esa sensibilidade, que se traduzan logo en gobernos que respondan a esa maioría. Pero non sei cal é a solución.